Brais Lorenzo responde á chamada de El Independiente desde o seu coche pouco antes das 2 da tarde do domingo. Nas últimas semanas este fotógrafo documentou para a Axencia F os incendios que arrasaron a terra. O seu traballo conforma un álbum sobrecolledor tan belo como terrível que ilustra o tráxico verán forestal vivido en España. Estiven en todos os sitios que puiden, a verdade, mas non logrei chegar a todo. Miraras para onde miraras, había lume, lamenta sen ocultar a súa frustración. As fotografías de Brais Lorenzo mostran monumentais nubes de fumo que se cernen sobre un territorio abrasado, unha atmosfera apocalíptica negada polo calor e as chamas, e persoas xa sexa loitando contra o fogo ou derrotadas pola destrución a mercede dos elementos. Moitos de quen estivemos traballando nestes incendios temos a sensación de que as imaxes non logran transmitir a súa magnitude. Son fogos inasumíveis que superan os equipos de extinción. Só paran cando eles queren, que é cando as condicións meteorolóxicas melloran. Falouse moito da falta de medios e é certo que en moitas aldeas o problema foi ese, que os veciños estiveron completamente sós, mas estes incendios, por moitos medios que lles metas, non os vas parar. Isto é o que titulado 25 de agosto de 2025, afirma a sinatura de Borja Martínez para El Independiente, original en castelán, baixo título Brais Lorenzo, o ollo público nos incendios de Galicia. Os políticos están desconectados da realidade. Ola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus, esta vosa xanela galaico-portuguesa, sempre tendo en conta perspectivas e temáticas dos dous lados do Miño. Hoxe, como vedes e como escoitastes, falamos, que non é pouca cousa, de incendios e dun verán catastrófico. Benvidos! E benvidas, aquí estades unha vez máis na vosa radio, Radio Arí, nas plataformas cando nos queirades escoitar, con Carlos Durán nos mandos técnicos. Neste Galiportus hoxe un programa moi especial, cun convidado moi especial e de moito nivel. Escoitastes esa intro de Euronews en portugués para un poquinho enfocar a realidade do que foi este verán. Seguro que moitos de vós xa sabedes o que se coceu a norte e sur do Miño cos incendios, e despois escoitabades tamén esa pequena referencia a un dos moitos artigos que fan alusión ao noso protagonista, a Brais Lorenzo, Orensán. Moi boas, Brais. Moi boas, Germán, un placer estar aquí. O prazer é noso. Vaya, a que tivemos este verán, ti aí coas túas fotografías dándolle un pouco sentido a toda esta cuestión dos incendios. Contanos como foi a experiencia, como foi este mes de agosto, a que te enfrentaches, que viviches? Bueno, foi moi duro, a verdade. Eu levo documentando incendios forestais pois desde o ano 2011 aproximadamente, incluso antes. Comecei a traballar como xornalista finais do 2010, pero xa incluso antes de traballar xa nunhas vacacións pola zona da Costa da Morte xa me pillara unha vaga de incendios e xa ali fixera algunhas fotografías, non? E a verdade o que vivimos este ano, pois eu na miña experiencia nunca experimentara, non? Pois son incendios, como decías aí, recollidos nesas declaracións, non? Nesa entrevista, pois inasumibles para os equipos de extinción. Son os incendios denominados como de sexta xeración. Viñamos de 2 anos relativamente bons, non? Que eran o 23, 24, o 22 tamén fora catastrófico, non? Cos peores incendios da historia de Galicia, e cando crees que, bueno, que é moi complicado superar esas dimensións, non? En canto a superficie, nos incendios que se produciron na comarca de Valdeorras, como este ano, e tamén na zona do Courel, pois de repente, bueno, pois este ano que vivimos pois foron incendios simultáneos dunha magnitude tremenda, non? Que varios deles, creo lembrar que polo menos 4 superaban as 10.000 hectáreas, non? Entón, bueno, este é o principal problema cando hai simultaneidade e non se pode
abordar toda a emerxencia e, como digo, non, pois, o que se viu pois, foron veciños en completa soidade, loitando contra o lume nas aldeas, persoas maiores, persoas tamén novas, moitísimas aldeas onde non chegaron os equipos de extinción, e eu quedome con unha frase que tamén me comentaba un técnico, non, de extinción, e que me decía, e creo que resume un pouquiño o que estamos a vivir e como cambiou todo. El comentaba que antes, cando un incendio se aproximaba a unha aldea, era unha oportunidade para paralo, non? Porque estaban pois, as leiras traballadas, porque había xente nas aldeas, e agora o que acontece, non? Co abandono do territorio, co despoboamento, etc., pois é que é unha emerxencia, un momento crítico. Entón o que se viu este ano precisamente foi que se abandonou completamente o monte, non? Deuse por perdido, e os efectivos que había pois foronse a intentar defender as aldeas, e, como digo, pois nin sequera chegaron a todas elas, non? Un pouco para que vos deades conta da magnitude, seguro que xa estivestes este verán atentos ao que nos dicían os medios, falamos do incendio máis grande da historia de Galicia. O de Larouco superou as 30.000 hectáreas, as aldeas abandonadas que comenta Brais, incendios como nunca antes se viran. A Xunta fala de 120.000 hectáreas, agora desgranamos un poquinho todas estas cuestións, falamos de case un 10% da provincia de Ourense arrasada, aínda que o satélite Copérnicus pois fala de case 100.000 máis, de 210.000. Brais, falas de 2011, evidentemente é o teu traballo, o xornalismo, falábamos of the record, os encargos todos que che din que, bueno, pues, que tes que facer, fotografiar isto, fotografiar aquelo, que é de diferente, o que ten de diferente, ou por que te enganchas a isto dos incendios, porque entendo eu que traballas en moitos máis proxectos, por que é diferente, e por que te impacta tanto, e por que che presta tanto pues, abordar esta temática os incendios dos lumes? Bueno, a ver, obviamente porque me doe, non? Doime que arda a miña terra. A verdade é que podo dicilo, non? Nesta vaga de lumes, pois chorei en varias ocasións, presenciando o que presenciaba, non? Ás veces, pois, a cámara fai de escudo protector. Ti estás documentando algo, pero, bueno, pero está doendo. O que pasa é que cando tes unha cámara, pois, bueno, tes ese escudo, e sacas esas forzas para seguir. A min doeme moito, non? Doeme moito o que pasa. Tamén, obviamente, pois é algo que vai intrínseco a nós como ourensáns. Eu nací en Ourense, criei-me en Ourense, e bueno, teño lembranzas de estar nas piscinas da zona de Oira coa miña nai, e ver as avionetas ir cargar o río Miño, xa de pequeno, non? Entón, vas tomando conciencia de por que hai estes avións aquí, que van facer, que están facendo, non? Pois hai un incendio. Comezas a tomar conciencia. Meu pai é da zona do Ribeiro, non? Dunha aldea que se chama Verán, tamén lembro, non? Ali, pois, onde está o campo de fútbol que eu ainda recordo tamén cando había partidos, agora está pois, abandonado, xa non hai equipo de fútbol dende fai moitos anos. Eu ainda lembro de ir a ver ali ao meu pai xogar o fútbol, e tamén lembro como toda a contorna do campo de fútbol nun incendio tamén pois se queimou, non? E lembro ver esas árbores queimadas. Entón, doime, e como fotoxornalista, non? Dende que comecei a traballar, pois esta realidade foi constante todos os veráns. Non é algo que eu tamén poida decidir, non? Ao final, pois como comentábamos off the record, non? Eu dependo moito da actualidade, da noticia. Tristemente, Ourense adoita ser noticia por non cousas demasiado boas, por desgraza, e unha desas cousas negativas pois son os incendios forestais, non? Entón, levo documentando todos estes anos, pero porque son noticia, porque acontece, porque me doe, porque me gusta involucrarme neles. Ti podes tamén documentar un incendio forestais de moitas maneiras, non? A nivel fotográfico ou a nivel audiovisual, en que traballes, pois, eso, para unha agencia de noticias ou para un xornal, pois podes chegar, ao mellor cubrilo cun teleobxectivo, dende lonxe, non meterte demasiado, facer unhas fotos en 5 ou 10 minutos, e que ás veces son moi resultonas e moi boas,
pero a min dende sempre gustoume meterme, gustoume involucrarme, botar horas, botar tempo e documentar sobre todo tamén o que pasaba nas aldeas. Sempre me interesaba ver pois, como sufría a emerxencia pois, a xente das aldeas, non? Si que é certo que tamén me intento empotrar cos bombeiros forestais, tamén documentar o seu traballo, porque ademais é un traballo moi duro e moitos deles están en situacións bastante precarias, pero sempre, pois, como digo, me interesou moito ver o que pasaba nas aldeas e que relación pois, había con ese abandono do territorio que eu tamén iba percibindo con esta emerxencia, non? E por resumilo moito tamén, volvendo un pouco á evolución, cando eu comecei e se producía un incendio de alrededor de 300 ou 500 hectáreas, xa o tratábamos como un gran incendio forestal, non? Xa era un incendio dunhas dimensións e a nivel mediático, bueno, era moi relevante. Pois o que estamos... Son 100 veces máis. Claro. 30.000 hectáreas é 100 veces máis un incendio que antes era inasumible. E agora, evidentemente, tampouco é inasumible, mas as cifras parece que nos desbordan. Claro, que variou, cambiou moitísimo en realmente poucos anos, porque, bueno, 14, 15 anos tampouco son tantos, e bueno, do que falábamos antes, non? De 2022, que o incendio máis grande da historia de Galicia era o do Courel, creo lembrar, que con 11.000 e pico hectáreas, e agora, pois, o que estamos falando deste de Seadur Larouco que supera as 30.000, non? Entón, bueno, pois isto é unha cuestión de 3 anos. Tú, Brais, que estás afeito, como repites, a vivir os incendios como parte do decorado, a traballar nos incendios como parte importante do teu proxecto, da tua experiencia profesional, que esperas o 5, 8, 10 de agosto, o 12, que esperas antes e que te encontras despois? Quer dicir, porque foi algo que nos desbordou a todos, e ti, que, como ben comentas, metíaste ali no allo, que te encontraches, é dicir, que foi esa vivencia, dicías que choraches, non é por poñernos aquí a modo salsa rosa, mas por que foi tan diferente todo isto? Bueno, porque eran moitos días. Non se acababa nunca, non? Non se acababa nunca, era unha vaga de calor tamén que xa non lembro cantos días durou, pero eran, non sei se foron 10 ou máis días que superamos os 40 grados de temperatura, e a ver, o certo é que eu teño en base a estes anos, non, certos contactos e amigos que vas facendo dentro do servizo de extinción, non, bombeiros, forestais, etc. E imos analizando as xogadas, non, imos comentando cousas, eu dende a miña perspectiva máis xornalística e eles dende a súa perspectiva pois máis profesional, máis técnica, non? E este ano íbamos comentando que pintaba moi mal, que pintaba moi mal, non? E íbamos dicindo, está todo moi seco, pero a súa vez choveu moito na primavera, no inverno, medrou moito todo, hai moito combustible disponible, ora hai vaga de calor, íbamos comentando e, bueno, eu creo que a xente que máis ou menos ten experiencia, a xente que máis ou menos controla, sabía que cando se deran as condicións precisas, iba a ser un ano moi malo. Claro, isto superou todas as expectativas. Ninguén esperaba isto, pero eu sí que, como digo, ademais, como viñamos de 2 anos relativamente bons, o que é a serie un pouco histórica de incendios forestais e tamén me di un pouco a miña experiencia que cando hai un ano malo, o ano seguinte un pouquiño mellor, adoita ser mellor. Sube baixa. Sí, sube baixa, non? E despois pois, pode vir outro ano malo. Entón, viñamos de 2 anos relativamente bons, bastante bons para o que é a serie histórica dos incendios en Ourense, etc. Que hai que lembrar que tamén o que acontece agora que hai menos incendios en número, en realidade. Se ti analizas, hai menos incendios forestais, pero que pasa que agora, cando hai un incendio forestal, pois as hectáreas son moitas máis, non? Son moito máis grandes. Vamos a escoitar o que falaban os medios naqueles días e o que falaban os medios relacionados tamén co teu traballo, non? Escoitamos unha cuña, en primeiro lugar, de Radio Televisión Española e comentamos. El fuego, las llamas arrasan con todo, incluido aquellos detalles que convierten una casa en eso que llamamos hogar. Un hogar fue esto.
hasta hace muy Ten unha poco. cuña fixen aí, El pero fotógrafo Carlos- Brais Lorenzo Carlos lleva del años Amor e tal. documentando los incendios en Estuvo- tierras gallegas, los incendios, las llamas, las historias de quienes se Tamén quedan dixo a la unha compañera, se te intemperie podes- y también la se de te podes aquellos morrer que siempre despois están para ayudar. Carlos del Amor. Manuela se abre paso con Este un palo siempre quemado sí, entre las manos, tan dispuesta a seguir filosófico. luchando contra el fuego. Non, El negro del paisaje se meto funde con el casi negro nunca del luto. cortes en Su castelán, marido, porque bombero me forestal, vinculo murió en el con incendio. portugués, pero este Manuela gusto se me convirtió en canto, una de no las existe. imágenes de los incendios de 2012. Un año más tarde fue Maruja y su gesto serio. Maruja, que regala patatas y huevos al que se asoma por su casa y que siempre está riendo, mira de frente a las llamas. Aquí otra mujer llegada del fuego este mismo año, con el mandil y el ¿Qué horas miedo. son? Para calcular Hay la muchas semana imágenes de puntual, mujeres en incendios, grabadas, sí. porque la Ya, mujer ahora es sí, sostén sí. de vida también en lo rural. Todas las fotos son de Brais Lorenzo, fotoperiodista, que mira impotente el Oh. paisaje quemado. Ha visto mucho, Eu teño un pero de este conto, año Ou seu, que Lo de empecé este con año, meus no lo rodeos, había visto que nunca. vou e non vou. La fotografía es una herramienta de Gústame memoria, de ¿no? todo. Y lo que no se ve no existe. Entonces, bueno, nuestro trabajo es importante para documentar lo que está pasando y que no se olvide. Más de una década recorriendo aldeas para inventariar la impotencia y el dolor de la gente que ve como eso que antes llamaban hogar ha sido devorado por las llamas. Con ese fuego se han ido muchos de los recuerdos, ¿no? De estas personas y de las personas que habitaron anteriormente, ¿no? También estos lugares. Esta foto, que quizás recuerden, es de hace más de 10 años. Esta cama, reducida a cenizas, la cama de Carmen. Son la rutina y lo cotidiano, víctimas colaterales de estos fuegos. Y eso también tarda años en volver a crecer, como tardan los árboles en volver a intentar alcanzar el cielo. Fuimos poco a poco elevándonos y Documentar, visibilizar aí ese corte relacionado co traballo de Brais Lorenzo cos incendios este verán. Nese traballo de documentación, Brais, de visibilización, que foi o mellor e que foi o pior que te encontraches? Bueno, o que te atopas de xeito positivo, o mellor, pois sempre é a resposta da xente, non? A solidaridade da xente, a loita das persoas, non? Como vimos este verán, pois, e sobre todo, como decía, pois tamén xente maior, que dá mágoa, non? Que doe moito, pero xente nova que demostra que hai esperanza, non? Porque tamén caemos habitualmente ou hai determinados discursos en sinalar a xente moza como unha xeración desconectada da realidade, non sei que, bueno, pois eu vin moitísimas persoas novas, non? Axudando e loitando, e que vemos estes días tamén nos montes facendo labores de voluntariado e de intentar pois facer eses traballos de recuperación e de evitar a erosión, e agora pois coa temporada de choivas, non? As escorrentías, pois eu quedaríame con iso, non? Coa organización da xente, non? Esta frase tan linda de o pobo salva o pobo, non? Eu quedaríame un pouquiño con iso, e o malo pois é a inconsciencia, non? De o mellor non saber valorar o que perdemos, non? Con cada incendio, e sobre todo de cando escoitas falar a determinados representantes públicos, non? Que lle quitan ferro o asunto, e eu fai pouquiño nunha xornada de formación tamén escoitaba unha experta analizar a nivel de solos a riqueza que ten un solo e canto se tarda en recuperar o solo, por exemplo, e poden ser milleiros de anos, por exemplo, non? Entón, bueno, como digo, pois hai que valorar e ser conscientes do drama que é o que aconteceu, porque agora xa cando chega esta época de outono e inverno, pois xa todo comeza a quedar un pouquiño atrás, e sobre todo, pois eu creo que dende as institucións e representantes públicos o que hai que tomar un pouquiño de conciencia para intentar minimizar esta problemática, porque, bueno, como decíamos antes, analizando un pouco a serie histórica, isto seguramente chegou para quedarse e seguramente será cada vez peor. Como se reparten as culpas, Brais, segundo o que viviches, segundo o que levas vivido, todo o que se falou, tantas responsabilidades políticas moitas veces evitadas, o goberno en Madrid, o goberno en Santiago, os enfrentamentos políticos, despois, bueno, as cuestións, non, do abandono, do cambio climático,
Como repartimos tanta culpa polo medio? Bueno, penso que é unha culpa repartida, non? Que ao final, pois, depende un pouco todo de todas as administracións, diría eu, non? Dende o Estado ata a administración autonómica, ata a municipal. Ao final aquí penso que teñen que estar involucrados todos os axentes públicos. E todas por igual ou debemos cargar máis na Xunta que é quen tiña as competencias? Pois non o sei, a verdade. Ao final as competencias tamén, por exemplo, a nivel máis pragmático, a nivel municipal incluso, ti se como concello eres incapaz de exixirlle tamén a un veciño que limpe unha finca colindante Xa. que está chea de maleza, pois eu penso que iso tamén é moi relevante, non? Entón, eu tampouco quero sinalar exactamente cara a quen son as culpas ou de quen son as culpas. De feito, a min gustame máis ter unha actitude propositiva, non? E dicir, pois é o momento seguramente de analizar conxuntamente e de tomar medidas, non? Para, como decía, minimizar pois o que se virá para o futuro, non? Pero xa digo, eu creo que todo o mundo ten responsabilidade aquí e tamén as propias persoas, non? As propias persoas que seguramente en moitas ocasións non toman conciencia pois de pois o que pasa moito en Galicia, non? De decir, temos unha propiedade que moitas veces non se sabe de quen é, que de moitísimos propietarios que non se poñen de acordo para vender, que se a queren vender, pois o mellor poñen precios desorbitados, que non lle dan uso, nin deixan que se use, que, bueno, é unha temática complexa, é unha problemática multifactorial e creo que, xa digo, non, todo o mundo debe tomar conciencia, pero tamén as propias persoas para pôr en valor pois esas propiedades que moitas veces están abandonadas no noso rural e vamos, seguramente hai xente que as podería limpar, que lle podería dar uso e que estaría pois moi contenta de contar con elas. Está claro que é un problema complexo, é un problema que non ten solucións máxicas, é un problema que influe en moitos vértices, mas sí que é curioso, e non quero aquí meterte en xardíns evidentemente de sinalacións políticas, é curioso que, por exemplo, que se propoña investigar esta vaga de incendios e que o partido do goberno, neste caso o PP en Santiago, diga que non hai nada que investigar. A sensación un pouco, non sei, foi así como de... Bueno, arden os montes, decía Rueda un día, monte raso, matogueira, pedra, quitarlle valor ao monte, non sei, se ardera un par de rúas dunha cidade, seguramente se montaría bastante máis Cristo do que se montou, non che parece? Sí, a ver, no fondo o que ardeu pois é a Galiza abandonada, claro. non? A Galiza, pois, como decíamos antes, non? Nós temos ese proxecto de Habitar o Baleiro, non? Que documentamos, pois, o abandono do territorio, máis tamén eses proxectos máis esperanzadores da xente que loita por permanecer. Seguramente se estes incendios aconteceran pois na franxa atlántica ou aconteceran na Comunidade de Madrid ou en outros lugares, pois a mí esas son as cuestións que sí que me indignan un pouco. Sí que é certo que estiveron presentes na palestra mediática, incluso a nivel internacional, pero, bueno, se acontecesen noutro lugar, pois a min faime gracia, salvando as distancias, non? Cando de repente hai un incendio de 20 ou 30 hectáreas na Serra de Madrid e abre todos os telexornais, non? E é un incendio agora mesmo en Ourense que incluso estes días atrás que xa pois baixara moitísimo a temperatura, subira moitísimo a humidade pola noite e tal, continuaba habendo incendios pois prácticamente a diario, non? Entón, bueno, xa nin agardamos que iso sexa noticia, non? Pero sí que é certo que notamos, non, a nivel mediático pois sempre ese abandono, non? E que é moi complicado poñer esta problemática sobre a mesa, que ademais agora, pois como decía, xa se esquece, non? A mí gustame tamén reivindicar ese xornalismo de ida e volta. Eu estes días estou indo tamén a documentar, pois como explicaba as accións de voluntariado que hai nos montes, o tema da recuperación, etcétera, porque é un problema que hai que seguir, do que hai que seguir falando e que hai que analizar,
Precisamente hai que analizar, como ben decías, investigar, saber o que pasou, saber o que se pode facer para minimizar o do futuro. Comentas a importancia, un dos factores clave é o abandono, ese rural que esmorece, ese rural que desaparece, que leva décadas pedindo axuda, que se nos vai, ese modelo rural que antes era un modelo cuidado e que agora pois vai cara ao baleiro, efectivamente, e a raíz dese habitar o baleiro escoitamos tamén unha pequena cuña aí da TVG tamén moi interesante cando falabas deste proxecto tan vinculado aos incendios. Escoitamos. De incendios forestais ou temporais de neve, etc., pois sempre me interesou moito máis o que pasa nas aldeas, e neste proxecto pois tamén recuperamos esa parte de arquivo, non? Hai imaxes, pois eso, de máis dunha década. Diría que é un proceso natural dende sempre. Sí que é certo que neste proxecto tamén pois intentamos mostrar esa parte máis esperanzadora, non? Eses brotes verdes, esa parte que agroma, e, bueno, ese é un pouco a esencia. Temos de fondo esa imaxe da que ti nos falabas de Xandrexa de Queixa durante unha nevarada. As persoas que habitan neses lugares son conscientes dese baleiro que os rodea? Eu creo que sí, falando con elas, pois saben que son protagonistas dun mundo que remata. Eu diría que elas saben que cando xa non estén, pois prácticamente ninguén ven detrás. E iso é un pouco a esencia deste proxecto, non? Documentar esas vidas que esmorecen, ese xeito de habitar o territorio galego, esa pegada cultural, esas tradicións, incluso esos ritos, non? Ancestrais, esa maneira de ser e de sentir que nos transmitiron os nosos devanceiros, non? É xente que, bueno, eu digo que son guerreiros e guerreiras directamente, non? É xente que cuida da terra, cuida do gando, incluso de familiares en idade moi avanzada, non? En situacións de dependencia. Bueno, toda a miña admiración para estas persoas que nos abren as súas vidas, as súas casas, e penso que hai que documentalo precisamente para que esa memoria permaneza. Falas, Brais, un pouco deses brotes que agroman, é un espectáculo escoitarte, non? Pódese ser optimista ou non hai outra maneira de ser? Quer dicir, cando se ve que algo vai morrendo e que o que ven despois non vai ser nada agradable, ou vai ser totalmente diferente o que tiñamos. Aquí venme á cabeza tamén todo o que se ten falado acerca de esas grandes áreas donde se viron os incendios, non só do lado de Ourense, mas tamén do lado, por exemplo, de León ou de Zamora, mesmo do interior de Portugal. Agora falamos de Portugal, agora atravesamos o Miño, toda esa zona que, bueno, pues que vai camiño da nada e a mercede moito de posibles prospeccións mineiras, de proxectos, macroproxectos eólicos, etc. Sin embargo, agromar. Falase de maneira optimista sempre. A ver, un pouco a miña natureza tamén é ter esa parte esperanzadora. Ao final, pois, a vida é un pouco iso. Hai morte, hai vida, hai sombras, hai luces, hai algo que morre, pero cando algo morre sempre pode nacer algo. Entón hai que quedarse un pouco con iso tamén. É certo que segundo, bueno, depende como analices, non? Si falamos dese modo de vida, que se transmitiu xeración tras xeración durante séculos, o modo de vida e ese legado cultural da xente do rural en Galicia, non? Dos labregos e das labregas, pois seguramente estamos presenciando a extinción dunha civilización, diría eu, non? Son as últimas bafaradas dunha maneira de habitar o territorio. Pero poden xurdir outras, e serán diferentes, aquelo xa non voltará. Máis ligadas ao capital e menos á xente? Ou non, claro, non o sei. En realidade non sei o que vai a pasar, pero o que nos localizamos e facendo este proxecto que hai moitas persoas que están loitando por permanecer no territorio, que hai moitas persoas... E que volven, que se moven, non? Tamén despois da pandemia, moita xente que, bueno, que quixo escapar das cidades.
Exacto, xente que escapa das cidades e que aposta por un modo de vida máis alternativo, escapando un pouco tamén dese consumismo exacerbado que parece que nos meteron no machín e que non hai quen saia de aí, non? Pero sí que hai xente que valora pois, outros modos de habitar, que ten outra conciencia, hai xente que valora moito o que é a vida na natureza, precisamente volvendo un pouquiño ás accións destes días nos montes de Galicia, pois tive a oportunidade de estar coa xente do albergue Eco dos Teixos e coa xente de Terras Altas de Trevinca, non? Que xente pois, que aposta por ese tipo de negocios, de facer rutas de montaña, actividades turísticas que poñen en valor pois o legado cultural da zona, non? E, bueno, hai toda unha serie de persoas. Pero chega aí un macroincendo destes, Brais, e acaba co seu negocio. Sí, a ver, bueno, non é que acabara co seu negocio, pero claro, hai moitas das actividades que facían que agora mesmo non poden facer, non? Ata que se recupere a zona ou que non ten sentido facer, non? Pero, vamos, eu o que reivindico é que as persoas que permanecen no rural son ao final as que gardan o territorio, non? E un pouco que reivindico tamén en relación a toda a problemática dos incendios forestais e que sí que é certo que por primeira vez eu comecei a escoitar no debate público que a necesidade de anclar poboación no rural, non? E de apostar porque a xente vai ao rural e que a xente interactúe co seu entorno e que traballe a terra e que teña animais, pois como digo, un pouquiño o que se fixo toda a vida, que como decía, é algo que está esmorecendo e que seguramente non vai a volver, pero por que non, entre todos, tamén facer esa reflexión de que sentido ten estar todo o mundo vivindo en colmeas, nas cidades, non? En vivendas verticais, que escoitas o veciño cando vai ao baño, cando fai calquer tipo de actividade na súa vivenda, que estamos estresados de un lado para outro, que todo o mundo anda con falta de tempo, parece que o mal do noso tempo non ter tempo, non? E andar estresados con ansiedade, sobre todo o ritmo do capitalismo, non? O ritmo das cidades, non? Por que non voltamos un pouco a vista atrás e que temos a solución a moitos dos males aí no noso rural, non? Pois a solución dos nosos males aquí no Galiportus é sempre botar un ollo ao Miño e ao Miño po sur. Vamos ir en breve e falamos xa tamén con xente dos incendios do lado portugués. Vamos alá.